Vera é un dos grandes homes deste país, dos grandes. É un dos grandes homes da esquerda nacional do conxunto de España e do conxunto de Europa. É dicir, negar a evidencia, eu creo que supón unha necedade que eu non me vou a permitir. Eu creo que Beiras foi un catalizador no discurso e afirmo isto facendo unha pregunta. Que teria acontecido se a Nova, en lugar de pactar con Esquerda Unida e outras voces, pactara con Compromiso? O resultado electoral sería o mesmo? Eu estou certa que non. Foi o xiro cara a Siriza galega. Ese xiro que decía que íbamos a polos de arriba, que queríamos ver a un señor como é Galloso ou como é Méndez esposado, é dicir, que íbamos con forza. E eu creo que foi moi inteligente Beiras xirando cara a esquerda. E na campaña electoral eu dixen que a Alternativa Galega de Esquerda veu para quedarse. E mesmo me atrevo a dicir que faltan moitísimas voces aínda na Alternativa Galega de Esquerda. Fixemos historia porque rachamos con moitos muros que existían dende o federalismo ata o nacionalismo, ata o independentismo, pero si hai un nexo de unión importante e é que os homes e mulleres que conformamos a coalición electoral estamos de acordo en que os povos teñen que decidir o seu futuro. Eso é moi importante. Decir, Galicia ten que decidir o que quere ser e mesmo ten que decidir cal é a súa relación co Estado español.